la pallera. Y al ser nova vila nova que era rapa que la tiña, foise por tras dun reixado por ver o que la facía. Rosiña estaba facendo as bragas o sostén, foi nas a probar o cuarto por ver si estaba ben. E Anselmo estaba mirando xe a non se tiña de peie, e dixolle a Rosiña que pernas tan gordas tese, e a Renejo te o demo que te trouxo por aquí, mala sarna te persija. Que colorada te pose moi verjo, vos apareces, pois se nos imos casar Selmo non tiña pensado de casar e coa rapaza, porque non lle tiña dote, non lle a querían na casa. E así que lle viu as pernas, xa cambiou de parecer, que dote nin que centellas, o que vale ter muller. E o día 3 de setembro na capilla do Anexo, por un sí que deu Anselmo, entrou libre, saliu preso. Cando salino da igrexa, dixo yo curao Anselmo, agora tes que chequerte as canelas no inverno. Falta me fai, señor cura, moito lle teño sufrido. Cando hoxe estás cansado, que farás pra máis pra diante? Moitas gracias. Moitas gracias.